onte tiña aí un comentario de Minuca nun vídeo xa de hai semanas deses que falei dos apegos. Dicía que lle gusta escoitarme porque entende cousas que sentía pero non entendía. Non é que non as entendamos. O que nos pasa é que estamos moi influenciadas polo discurso. E eu vou dicir unha cousa que é moi incorrecta, pero vou na dicir. Neses días de atrás, semanas atrás, que falaba dos apegos, esa idea de apego evitativo, que hoxe é algo como moi normalizado, eu pensei moitas veces, cando teño visto eses reels, non? Ese home que desaparece, pero é porque che quere moito, é o seu proceso, necesita autorregularse. E eu xa falei de que a min isto pareceme todo un artellamento patriarcal no que se foi cambiando o discurso. Cando ti estás no ámbito escolar ou no ámbito laboral e unha compañeira, un compañeiro non se comunica contigo e non sei, desaparece nun momento, non che di oes, vou ao baño, queda un traballo a medias, non che responde, isto entra dentro do acoso. Isto é acoso laboral, é o bullying escolar, é igual. Facerlle vacío a unha persoa é unha forma de violencia. Pero, na relación de parella, nós romantizamos isto. A sociedade díxolle aos homes que poden ser crianzas sempre. E a nós díxonos que iso é porque nos queren moito, porque son moi libres. E nós temos que adaptarnos a iso e o noso premio é ser maduras se podemos aturar iso e lidiar con iso. Non fai ningún sentido que ti digas que un compañeiro que che fai o vacío e ti, pois estás mal no traballo por isto, e que isto se recolla ademais como unha forma de violencia, mas despois unha persoa ca que vives ou que tes unha relación íntima, a isto lle chames calquera outra cousa que non sexa violencia. E despois ti serás intensa e serás exixente porque non és quen de vivir con esa ansiedade que provoca a incerteza. Porque a incerteza é unha das cousas que o cerebro humano leva fatal. Se xa vivimos na incerteza no traballo, que non sabes se vas seguir aí, se te van botar, se vai haber un ERTE, na vida en xeral, non sabes se che van subir o aluguer, se vai pasar calquera cousa, agora resulta que aquel vínculo principal é o vínculo de parella, que ainda o vi onte nun reel, é certo que é o vínculo máis complexo, porque és amiga, és amante, és compañeira de piso, sabes, compartes tanto. Non, pero nese vínculo isto non é violencia, non? Eu doume conta de dúas cousas. Por un lado, que as mulleres moitas veces mantéñense nunha relación non polo bo que ten, senón por aquelo malo que non ten. Porque hoxe os homes, claro, hai cousas que antes tiñan de malo que hoxe non as teñen. Isto por un lado. E por outro lado, eu doume conta que as mulleres están maternando señores adultos. Porque ti, e agora hai 400 manuais para que ti entendas o paisano sin que se comunique contigo. Que é como cando tes un bebé. E xa a tua avoa che explicou, se leva a man á orella, ao mellor é otite. Se está rilando, anche de ser os dentes que lle están saindo. Se non come, a ser o outro. E parece que ti agora tes de par un señor adulto, e vou dicir adulto, pois sabes, xa un home que ande aí cerca dos 30, non? Un home adulto, e ti, como quen ten un bebé, tes que adiviñar onde lle doi. E despois, na outra parte, por aí tes un bebé. Ti tes que adiviñar onde lle doi.
E tes tamén un adolescente. Un adolescente quere dicir que el quere todo o bo, quere vir tamén cando lle doi algo, ai, pasoume isto, non me vai ben no choio, ou enfadeime co meu amigo Pepe, que fomos ver o fútbol e discutimos se era fora de xogo ou non era fora de xogo, e quere subir contar. Pero non quere el ter a presenza de atenderte a ti, porque os teus problemas sempre son menores. Cando unha muller nomea e di isto é violencia, é unha violencia simbólica que este home exerce contra min. Desaparece, non me di nada, eu quero saber onde foches, que fixeches, e por que chegas a esta hora, ou porque levas 3 días sen me falar, que fixen, que pasou. Oi, non invadas a miña vida. Home, a ver, non invado a túa vida, sabes? Pero resulta que ti estás na miña. E aquí, é ese momento, o que está pasando, iso que chaman a crise da soidade masculina, é como mira, é que se non te queres responsabilizar de nada, tens que estar só. Cando unha muller madura, non vai aguantar isto. Isto ás veces nas rapazas xa crea todos eses problemas de parella afectivos, e ás veces é que as rapazas de agora, como di unha amiga miña, di que as rapazas de agora son como os rapaces de toda a vida. Como só non as educamos para estar atendendo, porque as educamos, pois, coidadas, atendidas, sen esa carga de responsabilidade, son como os rapaces de toda a vida. E ainda así, elas van madurando. Daquela, se isto non vai existir, eu non preciso un home. Porque por precisar, no sentido estricto, non o preciso. E se ao final o que teño é unha carga, e a teño que estar medindo polas cousas malas que non ten, para que? E isto nace desa violencia estrutural. E por que violencia? A desatención, iso que chama medo ao compromiso, sí? Para que non se responsabilicen de ti. Non é ningún medo ao compromiso. É que non che dá a gana de responsabilizarte dos teus vínculos afectivos. E a desatención é unha forma de violencia. E isto é toda a vida. Cando és nena, notase máis, cando és vella, notase máis. Pero, na vida intermedia, a desatención afectiva tamén é violencia. Porque tes unha opción que é non vincularte. Ti non te responsabilizas, logo non te comprometes. Que medo ao compromiso? Calquera vínculo implica un compromiso. Implícao. Dentro dos termos. Pois, agora, levas 6 meses nunha relación, ti non convives ca persoa, ti non te tens que preocupar da casa desa persoa. Pero da persoa, sí. Dentro dos termos que se acordan, hai compromiso. E se non o hai abandono. E iso fire. E moitas veces está feito con intención. A persoa que non che responde en 3 días sabe que te magoa. E dalle igual. E ten un guión patriarcal. É que é o meu proceso, é que son as miñas formas, é que, pois a mí as túas formas non me valen. Que é o que está pasando cas mulleres. A min non me valen as túas formas. A min non me val que sexas como o fillo adolescente que cando acaba os cartos, sí, venche facelo conto para que lle deas 50 euros que queres sair. E a ti, cando se che acaba o que sexa que andas facendo na tua vida, ves e dis 4 palabras bonitas para que che dean 3 aloumiños e saber que a persoa vai seguir aí. E contra esa violencia póñenche parches. E os parches son, pois non o sei, o ramo de rosas. Ou a escapada romántica. A escapada romántica que é un favor que el che fai a ti.
como se marchar contigo 3 días a un sitio preciosísimo, e comer unha boa cea e dormir nun hotel moi bonito, non fose un privilexio tamén para el compartir eses días contigo. Non, é un favor que el che fai a ti. Porque é isto, o romanticismo é isto. É esa violencia simbólica, que é estructural, que está así escrita, que ninguén quere nomear que é violencia, porque, a ver, é así. É unha culpabilidade sobre ti, porque mira, fixo isto por min, como se el non disfrutase contigo, non? El non disfruta contigo, el iso faino por ti, e ti estás en deuda. E eu, a estas alturas da miña vida, digo, home, dá cun canto nos dentes, sabes? Non, dá cun canto nos dentes de poder compartir o meu valioso tempo.